O percebe arranca en Aguiño cun prezo máximo de 133,5 euros o quilo. Participaron 120 profesionais que extraeron preto de 400 kilos polas condicións do mar. A lonxa de Aguiño encheuse de percebe na xornada inaugural da campaña. Os percebeiros chegaron a Porto preto das 3 da tarde, logo dunha mañá intensa no mar, na que preto de 120 profesionais acudiron a extraer percebe no arranque da temporada. Os días se sabe, como sempre, mes impresión subo de todo. Empezamos a traballar, a maré non era moi grande, a maré media morta, e tamén o mar de fondo era un mar de fondo dominante bastante por riba dos 3 metros. E tivemos a traballar na cara do abrigo, na cara leste da isla de Sálvora, e algúns en Sagres tamén. E, bueno, percebe, non é o mellor que hai, que o mellor ainda está por vir, cando se a mareas vivas e o mar permite, pero hai unha calidade, o primeiro día, unha calidade bastante boa. E os quilos, bueno, hubo quen colleu o top bastante ben, quen queu ben, con facilidade, e outros non tanto. Pero, bueno, eu penso que en subasta os presentaránse alrededor de 500 kilos, de aí para arriba. A campaña acaba de arrancar, pero o que marcará o seu desenvolvemento será... Precio. Marcou o precio e despois tamén a nosa gestión, desde a agrupación. Aí sí que hai que traballar con cautela, gestionando ben os recursos, como o levamos facendo hasta aquí, non tolearnos e pensar que despois tamén en diciembre, que é o mes fuerte, que temos que deixar recursos nas pedras, compaginando co ourizo, a verdad, quedan un remanente de 7 días pendientes para gastar, e, bueno, compaginando o ourizo, a navalla, a meixa, diversificando artes, creo que poderemos ter unha boa campaña navideña de percebe. Mañá a meteoroloxía non acompañará, polo que non irán tantos profesionais ao percebe. Vai ser peor porque temos o tren de borrascas en riba, un vendaval duro, e con ondas por riba dos 4 metros, e mañán, a ver, se vai haber moi pouco. Pero, bueno, sempre é así, chega o inverno é así, é a súa propia vida natural que ten o percebe, o mar. Hoxe saíron ao mar preto de 120 profesionais, unha cifra inferior á rexistrada en outros anos. En comparación a outros anos somos menos, porque, bueno, antes había máis de outras especies e a xente aguantábase máis, pero, bueno, chegando a época do percebe sempre se integran máis xente. Normalmente somos menos, abre a apertura, cando hai apertura se xente, pero, bueno, con relación a outros anos pasados somos menos. Antes se andaban rondando os 150, acordo meu, e pasando os 150, e agora andaremos rondando, cando imos todos, os 130. Algo baixou, a verdade, sí. A agrupación de mariscadores é a que xestiona a campaña e, polo momento, están definidos os días de traballo neste inicio. Vamos ir xogando coa oferta-demanda, pero, bueno, temos planificado en novembro ir 2 días máximo por semana, oferta-demanda, ir así tirando, despois en decembro xa abrir máis as mans e ir os días que se podan todos. Incluso temos valorado a pedido 2 sábados, iso con leva do descanso semanal das 48 horas, non poderíamos ir o lunes, pero, bueno, dependendo das mareas, para poder, se non se pode traballar, poder aproveitar, pedirlle á Consellería o permiso, e si poder ir algún sábado. Temos pedido 2, e a ver como se presenta. Neste arranque o percebe de calidade, aínda que o mal tempo só deixou traballar en parte das concesións. Os mellores tamén cabe dicir que están na zona máis batida. Percebe canto máis oxigenada, máis batida sea a zona, mellor percebe dá. E o mellor percebe está cando se pode ir á costa, cando sean mareas vivas, o mar o permite, e o mar de fondo sea pouco, aí van a salir percebes moi bons, verdad. Esta tarde desenvolveuse a poxa e o prezo máximo que alcanzou o percebe foi de 133,5 euros o quilo. Os profesionais agardan que haxa máis compradores para que o seu valor sexa o máis alto posible. Si se animan máis, porque cada vez tamén somos menos percebeiros, pero tamén notamos que os compradores son menos. Non sei polo que, pero eu noto, percibo no longe, que cada vez son menos que veñen comprar. E a ver se empezan a animar de outros sitios para vir comprar aquí. Tanto menos compradores, claro, colles o monopolio entre poucos, claro, mellor é que viñan máis, pujan máis. As condicións meteorolóxicas e do mar marcarán as vindeiras xornadas. Neste primeiro día comercializáronse 400 kilos de percebe, o prezo mínimo foi de 21,1 euros o quilo, mentres que o medio estivo no 68,55, un arranque moi positivo desta campaña, segundo o sector.